Desde as 11 da mañá, Raigame xa estaba cheo de actuacións de música e baile tradicional, as exposicións e demais espectáculos dispostos pola organización, conformada polo Concello de Celanova e a Deputación a través do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo. A programación, que se sucedeu ata as 7 da tarde, incluíu máis de 23 agrupacións de música e baile chegadas de toda Galicia e Portugal, do mesmo xeito que os 120 artesáns que ofreceron os máis variados artigos e produtos gastronómicos, nunha edición moi doce que rendiu homenaxe á repostería tradicional. Varias foron as novidades desta edición, como a sesión vermú amenizada pola banda de música de Vilanova no campo da Igrexa, a actuación dos Bolechas na Praza do Castelo ou as visitas guiadas con Viaxamos no tempo ao redor dos oficios dos canteiros. A entrega do premio Adolfo Enríquez ás irmáns Isoliñas foi a 1:30, seguido dos danzantes de Vilanova. Trátase dunha romaría etnográfica que enche de vida as rúas e prazas do Burgo medieval con espectáculos, actuacións e demostracións de oficios en directo e un amplo mercado de produtos artesanais e tradicionais. Todo iso ambientado no século XX. É por iso cada vez que son máis os veciños e visitantes que se animan a ir vestidos da época. A orixe de Raigame está vinculada ao proxecto de posta en valor do núcleo medieval de Vilanova dos Infantes, como un elemento máis do potencial turístico cultural que oferta Celanova dentro do programa Celanova, un paseo pola historia de Galicia.